Feijóo comprométese a enviar as cifras de coronavirus por concellos dúas veces por semana. Este é un dos acordos pactados na reunión celebrada hoxe coa Federación Galega de Municipios e Provincias. A Xunta de Galicia enviará as cifras de coronavirus por concellos dúas veces por semana. Ademais, o presidente autonómico Alberto Núñez Feijóo quixo pedir desculpas aos gobernos locais porque a información, en certas ocasións, non chegou en tempo e forma aos municipios. Este foi un dos acordos acatados no día de hoxe nunha reunión extraordinaria entre a Xunta e a Federación Galega de Municipios, a primeira desta nova legislatura, e que tiña como obxectivo poñer encima da mesa as cuestións pendentes entre a Administración Autonómica e a Asociación Municipal, coa crise sanitaria e a situación económica como pano de fondo. E a tal efecto, lle plantexamos unha proposta sinxela de dar información distinguindo entidades de menos de 50.000 habitantes e de máis de 50.000 habitantes, primeira clasificación, dentro de cada grupo de concellos, distinguindo 4 niveles, nivel verde, nivel amarelo, nivel laranxa e nivel vermello, en función de número de casos novos cada semana. Eso vai indicando cal é a situación epidemiolóxica do concello, sin entrar nas historias clínicas dos cidadáns, senón que o que vamos a dar son os casos novos por semana, e vamos a facer dúas veces a semana e ir modulando as cores en que se situaría cada concello. Vamos a dar dous mapas. A prevalencia ou o número de novos casos cada 7 días e o número de novos casos cada 14 días por 100.000 habitantes. No encontro, ademais do presidente da Xunta, estiveron presentes o presidente da FEGAN, Alberto Varela, ademais do vicepresidente primeiro do Goberno galego, Alfonso Rueda, e os conselleiros de Sanidade e Facenda, Julio García Comesaña e Valeriano Martínez. Tamén estivo presente a directora xeral da Administración Local, Natalia Prieto. En cambio, por parte da FEGAMP acudiron os membros da Xunta de Portavoces da FEGAMP, o vicepresidente primeiro e alcalde de Cervo, Alfonso Villares, o vicepresidente segundo e alcalde de San Sadurnillo, Secundino García, e a vicepresidenta executiva e alcaldesa de Betanzos, María Barral.